Que tal, saudos? A Xunta dá luz verde á planta de betume no porto de Vilagarcía. Segundo se conclúe no informe de impacto ambiental emitido pola Consellería de Medio Ambiente, non son previsibles efectos adversos significativos derivados do proxecto, iso sí, sempre que se cumpra cos condicionantes fixados. Ampliamos de contado, despois dos titulares. Agustín Reguera incorporarse á Deputación de Pontevedra. Vaino facer como novo director de Acción Municipal e Investimentos. Logo de que este lunes puxese fin á súa etapa como delegado da Xunta en Pontevedra, o presidente do organismo provincial anunciou a súa chegada á Deputación. A reitora da Universidade de Santiago mantivo un encontro cos alumnos que cursan o cuarto ciclo en Ribeira. Trátase da primeira visita oficial de Rosa Crujeiras ao seu concello natal dende que fora elixida máxima responsable da Universidade de Compostela, converténdose na primeira muller en ostentar este cargo. A ciberseguridade e a intelixencia artificial para as PEMES centraron este mércores o encontro de traballo que acolleu a Deputación de Pontevedra. A xornada dirixida a profesionais autónomos e responsables da pequena e mediana empresa serviu para poñer o foco nos desafíos e oportunidades que rodean estas novas tecnoloxías. O tabaco e os novos dispositivos a debate en Pontevedra. A Asociación Española contra o Cancro converteu a Praza da Peregrina nun espazo aberto de información, reflexión e diálogo co gallo do Día Mundial sen Tabaco, celebrado o pasado domingo. O obxectivo, concienciar a cidadanía sobre o seu consumo e o auxe dos novos dispositivos, especialmente entre a mocidade. Este xoves arranca en Vilagarcía a segunda edición da Ruta de Tapas que organiza a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros Zona Aberta. Un total de 11 establecementos participan nesta cita. Logo imos con todos os detalles. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas. Comezamos. E arrancamos coas novidades na planta de betume en Vilagarcía. A Xunta dá luz verde á planta de betume no porto de Vilagarcía. Segundo se conclúe no informe de impacto ambiental emitido pola Consellería de Medio Ambiente, non son previsibles efectos adversos significativos derivados do proxecto. Iso sí, sempre que se cumpra cos condicionantes fixados. Neste sentido, o informe foi elaborado no marco do procedemento de avaliación de impacto ambiental simplificada desta iniciativa, un trámite no que a documentación presentada polos promotores foi sometida á participación pública, sen que se recibise ningún escrito ou alegación ao respecto, ao tempo que foron consultados un total de 11 organismos interesados. As avaliacións consideran que o proxecto non vai ter impactos significativos nos distintos eidos analizados e que sería viable a súa posta en marcha sempre que se cumpra certas condicións establecidas nos seus respectivos informes con relación a aspectos tales como a protección da atmosfera, da poboación, da saúde, das augas e dos leitos fluviais, xestión de residuos, fauna e vexetación, integración paisaxística ou medidas de eficiencia enerxético. O proxecto desenvolverase en dúas parcelas e incluirá, ademais, a instalación dunha tubaxe de interconexión entre ambos espazos de almacenamento e o peirao. Esta planta, lembramos, conta co rexitamento de ata 20 colectivos veciñais do mar e medioambientais. Baixo paraugas da Plataforma en Defensa da Ría, entenden que o proxecto supón un risco para a productividade da ría. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
Detidas dúas persoas no marco dunha operación contra o tráfico de drogas desenvolvida pola Policía Nacional en Ribeira. Varias patrullas desprazáronse ata a Rúa da Habana para realizar o rexistro dunha vivenda que era frecuentada por toxicómanos. Ali os axentes localizaron diversas cantidades de droga e material para a súa manipulación e distribución. Os detidos, que contan con antecedentes relacionados co tráfico de drogas a pequena escala, foron postos a disposición xudicial. Agustín Reguera incorpórase á Deputación de Pontevedra como novo director de Acción Municipal e Investimentos. Logo de que este luns puxese fin á súa etapa como delegado da Xunta en Pontevedra, o presidente do organismo provincial anunciou a súa chegada á Deputación. As súas funcións serán as de deseñar liñas de cooperación cos concellos, prestar asistencia ao servizo de cooperación e atender os alcaldes e alcaldesas da provincia. Entre as súas responsabilidades, Reguera asume o compromiso de deseñar estratexias e liñas de actuación para a captación de fondos e para a súa distribución entre os concellos, definir políticas dirixidas á mellora e o fortalecemento dos municipios e prestar asistencia e asesoramento ao servizo de presidencia e de cooperación da Deputación. Dende o organismo provincial destacan a dilatada traxectoria vinculada ao municipalismo de Reguera tras 28 anos como alcalde de Soutomaior. A reitora da Universidade de Santiago mantivo un encontro cos alumnos que cursan o cuarto ciclo en Ribeira. Trátase da primeira visita oficial de Rosa Crujeiras ao seu concello natal dende que fora elixida máxima responsable da Universidade de Compostelá. É a primeira muller en ostentar este cargo. Tras facer historia o pasado mes de abril cando foi proclamada nova reitora da Universidade de Santiago, a ribeirense Rosa Crujeiras realizaba esta mañá a primeira visita oficial ao seu concello natal. Temos o prazer de recibir aquí no noso concello de Ribeira a que é a primeira reitora da Universidade de Santiago despois de máis de 500 anos e que, polo tanto, pois para nós, eu como primeira alcaldesa tamén deste concello me sinto pois enormemente orgullosa de que unha veciña de Artes pois teña acadado un mérito semellante que creo que é sinónimo pois de que a parte femenina das persoas está pois subindo moitísimos peldaños, está dando moitísimo exemplo á sociedade, estamos pois como non rompendo tamén pois todos esos teitos de cristal. Ademais de ser recibida pola alcaldesa e outros membros da corporación, a reitora mantivo un encontro con medio cento de alumnos que cursan o cuarto ciclo universitario no Centro Cultural Lustres Rivas, un programa que converteu a Ribeira na primeira sede externa da USC. Pois agora coa visita, non, o estudantado do cuarto ciclo universitario, non, estudantado da nosa universidade, eu creo que é pois unha maneira de exemplificar tamén o labor que ten que ter a universidade, non, na súa conexión coa sociedade, non. Mais aló das nosas aulas da investigación que facemos, que transferimos tamén ao tecido productivo, está esa conexión co social, non, esa conexión con todas as persoas que ao final son as que nos sosteñen como entidade pública, non, e as que tamén temos que devolver, non, parte do que nos dan, cando menos parte, e creo que a través destas iniciativas como cuarto ciclo universitario facemos unha labor importante tamén na formación da cidadanía, sobre todo nun contexto social e económico de tantísimos cambios, non? Precisamente o Concello de Ribeira é pioneiro na formación de adultos, posto que o programa Camiños de Coñecemento e Experiencia para maiores de 50 anos iniciará este venres a súa 10ª edición. Seguimos en Ribeira. Portos de Galicia iniciou as obras de mellora da circulación na contorna da lonxa deste municipio. O ente autonómico acomete esta actuación con cargo ao servizo de mantemento de instalacións vixente pros 122 portos de titularidade autonómica. As actuacións que se están a executar no peirao ribeirense concéntranse na rotonda situada na parte traseira da rula, que está a ser remodelada para facela rebasable. Deste xeito facilitarase a manobra e reforzarase a seguridade no xiro dos vehículos pesados, especialmente aqueles de maiores dimensións, posto que gañarán preto de 2 metros pro xiro. O proxecto culminará coa instalación de pivotes, repintado da sinalización horizontal e pintado de novas zonas co obxectivo de axilizar a circulación nunha zona onde se concentra gran parte da actividade profesional.
E a Asociación Amicos inaugurou a segunda edición do proxecto LabMar, cunha xornada medioambiental na lonxa de Ribeira. Na iniciativa participaron escolares do Colexio Grupo de Ribeira que aprenderon dun xeito lúdico a previr a contaminación e reciclar o lixo mariño. A lonxa de Ribeira foi escenario esta mañá da primeira xornada do programa LabMar, unha iniciativa conxunta entre Fundamar, Amicos e a Federación Nacional de Confrarías de Pescadores. Trátase xa da segunda fase desta iniciativa enfocada na prevención da contaminación e a valorización dos residuos mariños. LabMar 2 é continuidade do LabMar que empezamos o ano pasado e que continúa. E ten tres principios. O primeiro é a concienciación sobre a importancia do coidado do mar e de que del depende o noso futuro. A segundo é poñer o granciño de area en reducir as basuras mariñas, sobre todo os plásticos mariños. E a terceira é darlle unha volta e intentar facer cousas con esa basura mariña, darlle unha segunda vida. Na xornada inaugural participaron uns 70 escolares de infantil e primaria do Ceipo Grupo, que tiveron ocasión de achegarse a través de distintos xogos de educación ambiental a materias como a clasificación dos residuos, a circulación oceánica dos lixos mariños ou a arte con reciclaxe. Iso é esencial, transmitirlle a esta xente xoven, rapaces que temos 4, 5, 6 anos, a importancia de continuar con esa actividade. Temos que transmitirlle o legado que a su vez nos transmiteron nosos pais, os nosos avós, e hai unha serie de conceptos, xa que estamos na Semana dos Océanos, dos mares, como son a importancia de a economía circular, de darlle unha segunda vida a moitos produtos, reciclar. É unha auténtica maravilla poder traer aos escolares ás cofradías, acercalos ao sector pesqueiro e poñer neles as esperanzas de que o sector teña relevo xeracional. LabMar 2 é moi importante para nós porque realmente con estes proxectos facemos efectiva ese mantra, digamos, de que os pescadores, as pescadoras, as mariscadores e mariscadoras non son parte dun problema, sino unha parte moi importante da solución ao problema das basuras marinas. Esta segunda edición da continuidade ao proxecto xa desenvolvido en Galicia e Andalucía, incorporando este ano a Comunidade Valenciana e Asturias, co obxectivo de ampliar o seu impacto territorial e reforzar o traballo colaborativo entre entidades sociais, comunidade escolar, sector pesqueiro e tecido socioeconómico. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos os detalles desa segunda edición da Ruta de Tapas que organiza Zona Aberta en Vilagarcía. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A ciberseguridade e a intelixencia artificial para as PEMES centraron este mércores o encontro de traballo que acolleu a Deputación de Pontevedra. A xornada, dirixida a profesionais, autónomos e responsables da pequena e mediana empresa, serviu para poñer o foco nos desafíos e oportunidades que rodean estas novas tecnoloxías. Preparando as PEMES galegas pros novos desafíos é o título da xornada que hoxe acolleu a Deputación de Pontevedra. A Administración Provincial contou coa colaboración de Amtega, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, co obxectivo de poñer o foco nos desafíos e oportunidades que rodean a intelixencia artificial e a ciberseguridade. Sabemos que nos asomamos a un escenario incerto, para mal, ou eu espero que para ben, e, por tanto, a seguridade ten que ocupar un papel central. Sabemos que este escenario é moi cambiante, de aí a importancia de celebrar xornadas como a que hoxe nos trae aquí, e sabemos que por moito que pechemos os ollos, que fagamos oídos xordos sobre a IA e todo o que ten que ver ca ausencia da ciberseguridade, o mundo non vai parar. O programa concentrou 3 conferencias nas que se abordou como atacan os piratas informáticos, a ciberseguridade para PEMES e autónomos e a lexislación en intelixencia artificial no sector das pequenas e medianas empresas. O que está claro é que a transformación digital xa é unha condición necesaria para competir. E como todos os procesos transformadores, supoñen retos. E a ciberseguridade está claro que é un desos retos que afrontamos as administracións, as empresas e os cidadáns no contexto actual. E
E para os autónomos e as pequenas empresas non sempre é doado e supón aí un reto de gran calado. Durante o acto de apertura, López celebrou a boa acollida da xornada e reafirmou o compromiso da Deputación de Pontevedra co sector público e privado. Dice que aí ten sesgos, que non é todo parcial, que podemos considerar, que ten ali a veces que toma partido por cousas, e aí é onde debemos estar nós. No sentido de que non podemos agardar que a IA se posicione por nós en temas que son relevantes e fundamentais. Para a Diputación, nós temos claro o que é importante. O mundo local, os concellos, o benestar dos veciños desde o prisma municipal. A digitalización do padrón municipal, a apertura da Oficina Tecnolóxica de Asistencia aos Concellos ou asesoramento aos emprendedores a través de SmartPeme forman parte dos 6,5 millóns de euros que destina este ano a Deputación a digitalizar e modernizar a provincia. Abre o prazo de presentación de candidaturas para a edición deste ano do Pontap Store. A feira volverá a converter Pontevedra nun dos principais puntos de encontro do emprendemento os días 11 e 12 de setembro. A organización agarda reunir nesta 13ª edición a máis de 40 proxectos de Galicia, do resto de España e de Portugal. As empresas interesadas en participar poderán presentar as súas candidaturas ata o vindeiro 3 de xullo. Fomentar, visibilizar o emprendemento non só na nosa cidade, sino en toda Galiza. De feito, o Concello de Pontevedra leva anos apostando por este evento e leva incluso facendo esforzos orzamentarios consideráveis para poder estar a axuda do que significa este evento, que non é máis que a creación dun espacio de emprendemento para toda Galiza que ten o seu epicentro na nosa cidade, na Praza do Concello. Chegar aos 150 candidaturas, son de 3 a 4 candidaturas por cada sector. Sabedes que o evento é multisectorial, pero queremos equilibrar con máis incorporacións de emprendemento tecnolóxico, que xa o facemos ao implantar o Pontap Venture, que falaremos despois, e tamén a través do incremento de candidaturas que veñan do rural ou das vilas, sin despreciar as cidades, claro. Pero queremos chegar a estar no 50-50%. Recordamos que os espazos que se habilitan no Pontap Store son gratuitos e buscan ofrecer visibilidade aos proxectos destes emprendedores. Tamén poderán tomar parte nas actividades demostrativas abertas ao público ou formar parte do programa Pontap Venture, orientado á captación de investimentos. Esta plataforma está deseñada para conectar startups e proxectos empresariais innovadores con inversores especializados. A organización prevé seleccionar 8 iniciativas que terán a oportunidade de presentar os seus modelos de negocio ante un xurado integrado por profesionais de capital de risco, investimento e innovación empresarial. Segundo as previsións, os fondos representados nesta rolda de financiamento disporán dunha capacidade inversora próxima aos 100 millóns de euros para apoiar proxectos con alto potencial de crecemento e modelos de negocios sólidos. Cada startup seleccionada terá 3 minutos para presentar a súa proposta e outros 3 para responder preguntas do xurado. Ademais, nesta edición, o Pontap Store prestará especial atención a cuestións como a aplicación da inteligencia artificial para a optimización de procesos empresariais, a construción e posicionamento de marca, as novas ferramentas de promoción e comercialización, o emprendemento liderado por mulleres e as oportunidades económicas relacionadas co Xacobeo 2027. Zona Aberta de Vilagarcía lanza a segunda edición da súa ruta de tapas. A iniciativa, que busca promocionar a hostelería e comercio local, arranca este xoves. Na cita participan de novo 11 establecementos que ofrecerán as súas tapas a un prezo único de 4 euros. Ademais, este ano Martín Kodax súmase á proposta coa opción de gozar do petisco e unha copa de viño por 6 euros. O colectivo pon en xogo ademais 300 euros en vales de compra. Logo da boa acollida do ano pasado, Zona Aberta de Vilagarcía impulsa a segunda edición da súa ruta de tapas e compras. Presentamos a segunda edición da ruta de tapas e compras,
que se atopa sempre dentro das actividades que fai a asociación como dinamización para promocionar non só a gastronomía, senón tamén o noso comercio de proximidade, non? A ruta vai arrancar este xoves ata o día 14 de xuño. Os horarios, digamos, que van a incluir esta ruta das tapas serán de mañán de 12 a 2 e de tarde de 7:30 a 9:30. Por suposto, tamén ata fin de existencias, quero decir, se acaban as tapas que teñen feitas para ese día, pois bueno. Este ano participan 11 establecementos, tantos como o ano pasado. As propostas son do máis variado. A nosa proposta este ano é un falso nigiri de atún rojo, de tartar de atún rojo. Vai constar dunha base de soba pasiego, cun guacamole casero, un arroz de nigiri cun tartar por encima e despois aí cun aderezo de kimchi teriyaki, unhas salsiñas da casa nosa. A nosa proposta para este ano é arousa nun bocado. Trátase dun mexilón con mayonesa de escabeche que se come todo, a cuncha tamén, porque está feita dunha masa crujiente. As tapas terán un prezo único de 4 euros. Ademais, este ano, en colaboración con Martín Kodaks, ofrecerase a posibilidade de levar a tapa e unha copa de viño por 6 euros. A hostelería non só sirve para vertebrar a nosa forma de relacionarnos socialmente, con amigos, familia, sino poñer en valor os produtos e o bo facer e a profesionalidade da hostelería, non? E temos algo moi atractivo aquí, que é algo polo que nos visitan por os nosos paisaxes, nos visitan por os nosos ambientes, nos visitan por a nosa cultura, pero tamén nos visitan por a nosa gastronomía. Ademais da votación popular, tamén haberá un xurado profesional. O xurado ten que ser o máis obxectivo posible e nos fai moita ilusión porque sí que Vilagarcía é unha referencia de tapas, non? Sobre todo nos Salnés. A cantidade de bares e de variación que temos, porque aquí temos boas carnes, bons peixes, bons mariscos, o sitio de referencia. É unha oportunidade tamén para pois expoñer un pouquiño o que se fai na vila, non? E cada un dos cociñeiros pode elaborar unha tapa un pouquiño especial para ese día con ese maridaxe. O público, entre tanto, poderá votar polas súas tapas favoritas e optar a 3 vales de compra de 100 euros cada un. E Sanxenxo acolleu este pasado martes unha formación experiencial sobre a tradición dos aperitivos e spirits italianos. Foi no establecemento Terraza Corsaria, en Noalla. A xornada estivo dirixida por Giuseppe Santamaría, embaixador do grupo Campari e manager da Campari Academy. En directo, Santamaría elaborou diferentes creacións con algunhas das bebidas desta marca. Asistiron a esta iniciativa ao redor de 80 persoas entre profesionais e clientes que puideron descubrir de primeira man as últimas tendencias e novidades no mundo do aperitivo. Estrelas solidarias no camiño reunirá a case 40 chefs con 70 estrelas Michelin. Estamos a falar dun evento que acada a súa 13ª edición e que se vai celebrar na finca Casa Barqueiro, en Negreira. Entre os convidados atopamos cociñeiros da nosa contorna como Javier Olleros do Grove, Pepe Vieira de Pollo ou o cambadés Yayo da Porta. Esta edición é dobremente especial. Casa Barqueiro fai 25 anos e o evento rende homenaxe a Arzac, o seu padriño dende o principio. Os beneficios van destinados a Arfordent. As Rías Baixas volverán a estar presentes un ano máis no evento gastronómico Estrelas Solidarias no Camiño. Cociñeiros de renome da nosa contorna daránse cita na 13ª edición deste evento que terá lugar o 8 de xuño na finca Casa Barqueiro, en Negreira. Entre os convidados atopamos chefs como Javier Olleros do Grove, Pepe Vieira de Pollo ou o cambadés Yayo da Porta. En conxunto, máis de 40 cociñeiros Michelin de España e Portugal participarán neste encontro que supera as 70 estrelas representadas. Os referentes galegos súmanse outros grandes nomes. Martín Berasategui con 9 estrelas Michelin, Paulo Airaudo con 8, Nacho Manzano con 3, o portugués Víctor Matos con 6 recoñecementos. Tamén participarán neste evento. Estrelas no Camiño busca ser un foro de intercambio gastronómico, creativo e empresarial. A xornada incluirá propostas para gozar cos 5 sentidos, bocados exclusivos e solidarios elaborados no momento, show cookings e música en directo. Todo, por suposto, con produtos de primeiro nivel, maridados con bebidas de referencia galegas como a cervexa ou unha gran representación vinícola galega e nacional. A edición deste ano, ademais, é dobremente especial. Casa Barqueiro fai 25 anos e no evento renderase homenaxe a Arzac, o seu padriño, dende o principio. A iniciativa nacera en 2014 como un xantar entre amigos cociñeiros, consolidándose co tempo nun dos grandes eventos gastronómicos solidarios de España. Para a xornada deste 2025, que será solidaria con Arfordent, aínda quedan entradas disponibles.
O tabaco e os novos dispositivos a debate en Pontevedra. A Asociación Española contra o Cancro converteu a Praza da Peregrina nun espazo aberto de información, reflexión e diálogo co gallo do Día Mundial sen Tabaco, celebrado este pasado domingo. O obxectivo, concienciar a cidadanía sobre o seu consumo e o auxe dos novos dispositivos, especialmente entre a mocidade. Informar, reflexionar e dialogar sobre o consumo de tabaco e os novos dispositivos foi a proposta que hoxe sacou á rúa a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra. Co gallo do Día Mundial sen Tabaco, que se conmemorou o 31 de maio, a entidade converteu a Praza da Peregrina nun espazo aberto. Lo que queremos es visibilizar y traer el debate a la calle sobre los riesgos del tabaco y el aumento del consumo de nuevos dispositivos entre los jóvenes. López fixo fincapé na importancia da prevención. O 34% dos cancros son atribuíbles a factores de risco modificables, co tabaco como principal responsable. Non en van, case a metade de cancros que se poden previr están relacionados co seu consumo. Preocupan especialmente as novas formas de consumo, cos novos dispositivos apuntando directamente á mocidade. Y en los últimos años ha ido creciendo mucho el aumento del consumo de vapor en la gente más joven, un poco por la percepción que tienen de que es algo inocuo y que no conlleva peligros, cuando las evidencias científicas nos están diciendo que sí que tiene riesgos. Segundo esta experta, o 80% dos casos de tabaquismo comezan antes dos 18 anos, cos 14 como idade media de inicio. A isto hai que sumar a normalización cada vez maior dos cigarros electrónicos entre os adolescentes, algo que contribúen as fortes campañas de marketing. Que el tabaco, la población está un poquito más concienciada acerca de sus peligros, y la industria tabacalera lo que ha hecho ha sido destinarse a los más jóvenes con una campaña de marketing muy grande, donde se ha colado en los espacios donde están los jóvenes, festivales, conciertos y luego en las redes sociales. Ha hecho una campaña muy importante a redes sociales con la ayuda de unos influencers, un poco para trasladar a ellos ese mensaje de que el vapor es algo inocuo. Para contrarrestar estas mensaxes, dende a Asociación Española contra o Cancro están a realizar campañas destinadas a concienciar a xente, sinalando os perigos do tabaco convencional, pero poñendo o foco tamén nos novos dispositivos. Hacemos, por ejemplo, esa relación entre el tabaco y una relación tóxica. Hacemos también espacios sin humo, que son espacios que se hacen en acuerdo con administraciones o entidades, un poco para poner señales donde que esos espacios sean libres sin humo. Vale, no es verdad que no tienen sanción administrativa, pero siempre disuade, y las charlas en institutos. Vale, pues es un poquito también para dar la información veraz a los jóvenes sobre los peligros reales del tabaco y más concretamente los nuevos dispositivos. Este acto a pé de rúa tivo varios escenarios. Dunha banda, en colaboración con Radio Pontevedra, a asociación reuniu na Praza da Peregrina a profesionais, unha esfumadora, profesorado e xente nova para reflexionar sobre os riscos do tabaco e os retos de prevención. Ademais, instalou unha mesa informativa na que a cidadanía puido realizarse unha coximetría, unha proba para medir a contía de monóxido de carbono no aire expirado, para avaliar o nivel de exposición ao fume do tabaco. O Pazo de Goiáns en Boiro acollerá este domingo a terceira edición do recital poético María Mariño. Desenvolverase en dúas sesións nas que participarán unha trintena de poetas. Da estreita vinculación que unía María Mariño co Pazo de Goiáns naceu hai 3 anos este recital poético que nesta terceira edición congregará a máis de 30 poetas de toda Galicia. Fai 3 anos que comezou esta iniciativa e, fomos medrando pouquiño a pouco, poetas de toda Galicia. Empezamos sendo 14, o ano pasado fomos 22, este ano xa chegamos a 30. Espero que teña unha boa repercusión, que a xente que acuda, facerlle chegar a poesía intimista, esa que fai vibrar a xente, e que sepan que hai formas de facela linda, non? Terá lugar este domingo en 2 sesións, en quendas de mañá e tarde. A 1:15 da tarde teremos unha xornada onde diferentes poetas nos recitarán de diferentes ámbitos da nosa contorna poemas intimistas, e que nos farán ter unha xornada animada. E despois faremos un descanso ao mediodía e retomarase este recital ás 5:30 da tarde.
Durante o acto vai haber actuacións musicais, unha vai a ser do dúo Minguante e a outra será de Elizabeth Lustres. A actividade que busca chegar a poesía ao gran público e de balde está aberta a toda a cidadanía. E o vindeiro luns abrirá o prazo de inscripción nas escolas deportivas de verán de Ribeira. Nesta edición ofertaránse preto de 600 prazas en 11 disciplinas, incluídas as actividades náuticas. O Concello de Ribeira presenta unha nova edición das escolas deportivas de verán. A ampla oferta con preto de 600 prazas inclúe 11 modalidades distintas, nas que ademais das disciplinas habituais figuran as actividades náuticas. Son 11 modalidades en total, donde abarca as escolas deportivas, máis as escolas náuticas. Dende o Concello creemos que é unha gran actividade porque os nenos e nenas así poderán polas mañás disfrutar de actividade física. Tamén valdrá como parte de concilia para que os pais teñan un respiro que no verán son agotadores e a verdade é que este tipo de actividades para nós son algo que se teñen que seguir impulsando dende o Concello para que os nenos non paren de facer actividade física e darlle as facilidades oportunas. Tamén decir que teremos un total de 580 prazas, as cuales 500 serán para as escolas deportivas e as restantes serán para as escolas náuticas. Os interesados en participar deberán formalizar as inscricións a partir do próximo luns, tanto no rexistro do Concello como na sede electrónica. O prazo para a inscripción das escolas deportivas comezará o vindeiro luns, día 8, e rematará o viernes. Non se admitirán inscripcións fora de plazo. As inscripcións fanse de forma presencial no Concello ou de forma telemática, cubrindo a ficha que ven nas bases da inscripción. O día 15 de xuño presentarase a listaxe por se hai que corrixir algún erro ou así. Despois, o día 18, se hai máis xente anotada que número de plazas, realizarase un sorteo no Concello. O día 22 vaise a publicar de forma definitiva a listaxe das persoas que estén admitidas. Decir que para algunhas actividades que hai varios horarios, a xente que se apunte con un número de preferencia 1, 2 ou 3, segundo o horario que lle veña mellor. As clases impartiránse do 1 de xullo ao 28 de agosto nas distintas quendas e horarios ofertados. Os interesados en obter máis información xa poden consultala na web municipal ribeira.gal ou na oficina de deportes situada no Complexo Deportivo da Fieiteira. E a Praia da Concha, en Vilagarcía, será o escenario esta fin de semana da terceira xornada da Liga de Praia de Salvamento e Socorrismo. Trátase dunha dobre cita. O sábado terán lugar as probas das categorías cadete, xuvenil e infantil. O domingo será a quenda dos absolutos. O Club Salvamento Vilagarcía, entidade organizadora desta xornada, ademais por segundo ano consecutivo. A competición arrancará ás 9:30 da mañá o sábado, que vai ser a xornada máis multitudinaria. En total, sumando sábado e domingo, participarán unhas 400 persoas nas distintas categorías. Todas as probas serán en auga, resultando unha actividade moi vistosa. Todas as probas que temos van a ser de auga, son probas bastante moi vistosas, porque son con tablas de salvamento, con esquís de salvamento, entonces é un material bastante grande que se ve moi ben no mar, entonces é unha competición vai ser moi bonita de ver, non? Un poquinho os horarios vai ser, o sábado pola mañá temos que empezar un poquinho cedo, sobre as 9:30 vai empezar a competición, porque vamos sacando a marea, temos que aproveitar todo o tempo que poidamos de marea alta, entonces vamos a empezar bastante cedo. É certo que a competición máis voluminosa, en canto a participación, vai ser a do sábado, que ahora mismo está a inscripción en 208 deportistas, o sábado pola mañán. Dentro do Concello sempre intentamos colaborar con todos esos eventos a nivel logístico, e a verdade que é un evento espectacular, un evento moi chulo de ver. Xa tivemos a xornada o ano pasado e animamos a xente de Vilagarcía que poida acercarse á praia para ver o evento. Vai a ser tanto sábado como domingo. O sábado van a ser as categorías infantil, cadete e xuvenil, e o domingo a categoría absoluta. Agradecer ao Concello o apoio que nos brinda para poder
celebrar estas xornadas e nun futuro pois o mellor poder chegar a celebrar un campeonato galego en playa. E nada, animamos a xente, os rapaces que nos veñan a ver. Pois así rematamos, seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí.